Ola, moi boas, como cada xoves damos a benvida a unha nova edición de Informar. No programa de hoxe falaremos do repunte do furtivismo en zonas pechadas á extracción de marisco por mor da toxina. Estaremos tamén falando da reforma da política pesqueira común, na que Galicia pretende acadar unha ampliación da definición de flota artesanal e daremos contados detalles do novo regulamento da náutica recreativa. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. Novos casos de furtivismo en zonas pechadas á extracción pola presenza da toxina. Esta situación preocupa as confrarías porque pode constituir un problema para a saúde pública. Galicia convértese na terceira comunidade autónoma de España en contar cun regulamento da náutica recreativa. Esta norma permitirá unificar os criterios de uso nos portos deportivos. Falar de Galicia e falar de vela a todos os niveis. Vilagarcía acolle esta fin de semana o Campeonato de España da clase Platú 25, o previo ao Mundial que se celebra a finales de setembro en Portosín. Sucédense os casos de furtivismo nas distintas rías galegas. Na de Noia esta semana veñense de incautar preto de 20 kilos de bivalvo extraído dunha zona pechada por mor da toxina. Isto constitúe, a parte dun delito, un problema contra a saúde pública. 10 vixilantes profesionais coa colaboración dos mariscadores a pé de día e os de a flote de noite custodian as concesións da Confraría de Noia. Grazas a este dispositivo, a extracción ilegal non é tan preocupante como noutros pósitos galegos, pero tamén se dá. Temos aquí unha pandilla que xa temos controlada, que xa hai varios anos que nos andan collendo marisco, e, bueno, collémolo xa 3 ou 4 veces con embarcacións, incluso con un farabordo roubado, piraguas, os traxes tamén os quitou a Xunta e a Guardia Civil tamén que nos está cooperando, e, bueno, estamos coa alerta todo o verán porque, bueno, en outubro empeza a campaña e canto máis berberecho e ameixa haxa, mellor, non? Se non se deixa o furtivismo, cada vez aumenta máis. E, bueno, hai furtivos, pero témolos bastante controlados, e, como dixo, cada noite igual collemos a un, ou a dous, pero, bueno, está todo controlado porque, bueno, veñen a vigilar os da flota agora, os mariñeiros da flota de noite, as mariscadoras da pé de día, temos 10 vigilantes, 2 máis que o ano pasado, máis gasto para a cofradía, bueno, pero para garantir un pouco que non collen o marisco, non? Bueno, estamos controlando bastante ben o tema do furtivismo. Os autores son case sempre os mesmos individuos pertencentes a bandas que actúan de xeito coordinado e case profesional. Dende a Confraría Noiesa súmanse a petición da maioría das agrupacións de mariscadores para que se tipifique o furtivismo organizado como delito. A banda que temos nós, que son medios profesionales, pois, bueno, xa levan anos de furtivos, bueno, eu sempre dixen que debía de ser delito, quen é profesional, non quen vai acollendo por un arroz ou 5 kilos, pero os que van todos os días con traxe neopreno, móviles e coches, están organizados, con vigilantes e todo, pois ser delito, non? Que fixeran traballos sociales un mes ou 3 meses, e depois se foran reincidentes, incluso ir para o trullo, como din a xente, non? Pero penso que é unha maneira de acabar co furtivismo, senón, bueno, en Noia ainda o temos controlado, pero aí en Cabo, en Rianxo, non falemos de Ferrol, Coruña, pois é un desmadre, así por falalo, estánlle roubando todos os mariscadores, o cales pagan os seus impuestos, cuidan as playas, e eles veñen e, bueno, rouban as súas anchas, non? Eso non está ben, penso que tiña que a administración coller medidas, e como dixo os profesionales, estes que andan todos os días, incluso hai algúns agresivos, pois, que fora delito, non? Traballos sociales e despois algo máis se son reincidentes. Ademais do dano que ocasionan os produtores, advirten que estas prácticas poden constituir un delito contra a saúde pública. Nas últimas semanas incautáronse na ría noiesa máis de 50 kilos de bivalvo extraídos dunha zona pechada por mor da presenza de toxina. Nós cando collemos xa varios furtivos, ainda hai un mes había toxina dentro da ría, o cal
a un collemolle 23 kilos e outro 32 kilos. Só puxemos as denuncias correspondientes bueno, eso é un delito contra a saúde pública, porque están collendo berberecho contaminado que ten toxina, berberecho é calquer cousa que collen vieira, collen ostra, collen de todo. Semella que nestes últimos días xa remitiu, aínda que boa parte da ría segue afectada pola toxina. Os produtores confían en que desapareza por completo de cara ao mes de outubro, cando se volverá a abrir a campaña. Abriron aquí da criba para arriba a zona libre e remeteu a toxina, pero bueno, aí en Esteiro hai toxina. Anda rondando por aí, hai zonas que pasa, despois van a outras e bueno, a ver se para primeiros de outubro, máis ou menos, que temos pensado abrir a campaña marisqueira, que hai bon marisco grande, berberecho, parece que vai ser unha boa campaña de berberecho, parece, a ver se os precios se acompañan, que hai moita crisis, como todos sabemos, e bueno, a ver se non hai toxina, ojalá, porque hai unha necesidade tremenda en todo o sector, que hai moita deuda, e a ver se hai unha boa campaña, ojalá. O BNG está a manter unha serie de contactos con representantes da flota artesanal co fin de recoller as súas demandas. Entre as principais figura a ampliación da definición de flota artesanal para que se inclúan os barcos con máis de 12 metros de eslora. Na actualidade tan só están considerados parte da flota artesanal os barcos cun máximo de 12 metros de eslora. Esta definición deixa fora unha gran parte da flota galega que faena en augas próximas á costa e con artes selectivas. Sen embargo, non pode acollerse ás axudas europeas destinadas á pesca artesanal polo limitado da definición, que tan só ten en conta as dimensións das embarcacións. Agora estáse debatindo o que vai a ser os futuros fondos europeos para a pesca 2014-2020 e o que reclamamos ao BNG tanto no Parlamento Europeo, no Congreso e no Parlamento Galego foi que se inclúan a definición de pesca artesanal. Esa definición de pesca artesanal, que é tan importante para a flota galega e para o sector de baixura, non pode ser basada só na dimensión do barco, nos 12 metros, ten que ser con máis criterios, e é o que vimos a falar hoxe co sector. O BNG presentou 1.200 enmendas sobre pesca artesanal para garantir a súa supervivencia e competitividade. Neste eido xa se teñen acadado avances importantes, como a inclusión do marisqueo como actividade subvencionable con fondos europeos. Nós, a través do noso escano europeo, o que fixemos foi levar o sector directamente, o sector de baixura, o sector de pesca artesanal, a falar ali coa comisaria o ano pasado. Tamén organizamos varias xuntanzas co sector sobre a reforma e presentamos 1.200 enmendas dedicadas só a pesca artesanal, co que creo que dá un calibre do noso compromiso cara a pesca artesanal e cara ao marisqueo. E conseguimos algo moi importante que foi o recoñecemento do marisqueo para que sexa subvencionable dentro deses fondos. E, por lo tanto, parece-nos importante que este debate siga, porque hai un momento agora en outubro onde a reforma vai quedar pechada e se non nos movemos antes, e a día de hoxe no Consello de Ministros de xulio non hai unha definición de pesca artesanal que favorece a frota galega. Está só baseada a frota artesanal na dimensión dos 12 metros e hai barcos aquí que miden 12 e medio e fan pesca de baixura, entón é que esos barcos non van a estar incluídos para ser apoiados, para ser subvencionados, para ter un empuxe no que lle corresponde por dereito, non? Entón, preocúpanos. Na súa visita á comarca Muradá, os deputados tamén recolleron as preocupacións do sector en relación aos tags en especies como a xarda. A este respecto, piden que a flota artesanal sexa excluída da regulación dos totais admisibles de capturas. Por exemplo, os tags da xarda, a xente do sector está moi preocupada porque cando van pescar xa non hai xarda aquí, a xarda xa quedou no camiño no Cantábrico, é pescada por outras flotas e ao mesmo tempo porque dentro das competencias que hai autonómicas, tanto de marisqueo como de pesca, porque se ten que meter Europa a eses niveis de ordenación da xestión pesqueira, non? Entón, nós pedimos que eses tags, eses ITQs dentro da costa galega sexan excluída a flota artesanal, precisamente. Sería moi beneficioso, daría sustentabilidade económica, social, pero tamén medioambiental, porque estarías usando artes selectivas, por exemplo, non? Ademais da representante nacionalista en Europa, no encontro tamén participaron a deputada no Congreso Laia Fernández Ávila e o representante do BNG na Cámara Galega, Daniel Rodas.
Na mesma liña traballa o Grupo Popular que a través do voceiro de Mar no Parlamento vende solicitar á Comisión Europea que recoñeza como flota artesanal os barcos de baixura de ata 15 metros de eslora ou que estean menos de 24 horas fora do porto. Desde o Grupo Parlamentario Popular pedimos hoxe a Bruxelas que recoñeza como flota artesanal os barcos de baixura galegos que cumpran algún destes dous requisitos, que tenan menos de 15 metros de eslora ou que estean menos de 24 horas fora do porto, e isto é, que a súa actividade de pesca diaria non exceda de 24 horas. Para formalizar esta demanda, vimos de rexistrar unha proposición non de lei no Parlamento de Galicia, que esperamos teña o apoio do resto das forzas políticas como xa dispón do aval da Xunta de Galicia e do Ministerio. O presidente de Portos de Galicia elixiu a Marina de Cabo de Cruz para presentar o novo regulamento da náutica recreativa. Este marco normativo pretende unificar os criterios de uso das instalacións náuticas deportivas, ao tempo que favorece a súa coordinación cos sectores produtivos. Mediante a aprobación do novo regulamento da náutica recreativa, Portos de Galicia pretende darlle o pulo definitivo a unha actividade estratéxica para o turismo e a economía das rías galegas. A nosa comunidade convertese así na terceira de toda España en contar cunha norma común para toda a actividade que xera o deporte náutico. É unha norma que se aprobou no Consello, como decía, hai poucas semanas e que é o primeiro destas características que ten a nosa comunidade autónoma e o terceiro a nivel de España. Somente a nivel de comunidades autónomas dispoñen de unha norma parecida Cataluña e as Illas Baleares, e agora é Galicia a que dispón desta norma. A náutica, que é un elemento, como dixen moitas veces, xerador de riqueza, creador de emprego, e que ten, desde logo, en esas 10.000 plazas de amarre que temos en Galicia, 2.000 na Ría de Arousa, quero dicir que desa perspectiva a náutica ten outro elemento máis para seguir avanzando. Ademais de regular o proceso administrativo para o outorgamento das prazas de amarre e unificar as condicións para acceder a unha concesión de instalacións náuticas, o regulamento amplía de 30 a 35 anos o período concesional. A norma presta atención tamén aos criterios medioambientais, a organización interna dos portos deportivos e favorece a coordinación da súa actividade coa do resto de sectores que operan nos portos. Ese procedimento de outorgamento de prazas de amarre, que é un procedimento administrativo, queríamos regulalo para que os peticionarios poidan, desde un plantexamento da máxima axilidade e da máxima seguridade xurídica, poder facer as peticións e poder, digamos, ter ese outorgamento. Esa é unha das cuestións que regula esta norma que estou comentando, pero tamén entra de cheo en regular o que son as condicións nas que se pode acceder a unha concesión de náutica recreativa. Tamén o regulamento amplía o período concesional máximo, que estaba en 30 anos e pasa a ser 35, e o período de autorización, que é un período sempre moito menor, que pasa de 3 a 4 anos. Pero tamén é un regulamento que ten en conta cuestións medioambientais. José Juan Durán debullou os contidos deste novo documento na súa visita ao Porto Deportivo de Cabo de Cruz, na que tivo ocasión de visitar as embarcacións tradicionais procedentes da Rochelle que estes días atracan no náutico boirense. Temos tamén que agradecer aquí a presencia de Olivier Ver, del Yacht Club de La Rochelle, aquí presente, que chegou ayer pois con 9 barcos clásicos procedentes desde Francia, desde a Bretaña francesa, que para nós é un honor e un orgullo tamén que a presencia deles aquí, o cual corrobora pois a importancia que se lle dá, nos prestixia o que é a Marina de Cabo de Cruz e o Porto Náutico de Cabo de Cruz, porque estamos a falar de embarcacións clásicas tradicionales que son un referente na náutica mundial. Agradecer tamén a colaboración do Club Náutico Marina de Cabo de Cruz por a excelente acollida que dá a todos estes barcos procedentes de Francia, porque todos son franceses, e bueno, decir que nós aquí os recibimos con moito cariño, esperámoslos ver en anos sucesivos e intentar abrir lazos de unión con a náutica francesa, con Yacht Club de La Rochelle en concreto, con Olivier, e ver se en anos sucesivos podemos facer un hermanamiento.
A visita desta delegación de barcos clásicos dá idea do enorme esforzo que realizou este náutico no seu primeiro ano de vida. Ademais de organizar iniciativas e regatas de gran importancia, colaboran coa candidatura olímpica de Madrid 2020. Vamos a ser a gran sorpresa, vamos a ser, por fin, Madrid vai ser sede dunhas Olimpiadas. Esperemos que gracias ao apoio que nos lle demos, que aquí tamén teñemos unha pequena prueba. Se conseguimos ese o sumo. O redor de 400 vivendas da franxa litoral de Muros poderán beneficiarse na modificación da Lei de Costas. O Concello xa solicitou a reducción da zona de servidume de 100 a 20 metros nos núcleos de Serres, Abelleira e Esteiro. A raíz da reforma da Lei de Costas, o Concello de Muros realizou un estudo exhaustivo para determinar os núcleos que poderían ver reducida a servidume de protección coa nova normativa. Dado que o prazo para solicitar a reducción era moi limitado, a Corporación celebrou esta semana un pleno extraordinario, no que acordaron trasladar a proposta ao Ministerio de Medio Ambiente. Fixemos un estudio exhaustivo que xa viñamos de atrás reclamando en varias ocasións e a distintas administracións a reducción do ancho das servidumes de protección nos núcleos urbanos e rurales do noso Concello e, vista esa modificación de esa lei, vimos que os nosos problemas con respecto a esa línea de costas podíanse solucionar agarrándonos a esa modificación e como esa lei deunos un prazo moi corto para poder presentar a nosa solicitud, de que o plazo termina o 29 deste mes, pois celebramos un pleno extraordinario esta semana e, bueno, en ese pleno a proposta que lle facemos á Xunta de Galicia e a todos os organismos e en concreto o Ministerio de Medio Ambiente en Madrid é que as zonas que temos afectadas por esa franxa de 100 metros sean reducidas a 20 metros. Tras remitir a solicitude, agardan obter unha resposta satisfactoria no menor prazo de tempo posible para que as vivendas e os locais comprendidos nesta franxa costeira, ao redor de 400, queden incluídos no ordenamento como chan urbano e rural. E en concreto, no Concello de Muros son zonas en Esteiro, na parroquia de Esteiro, na parroquia de Abelleira, aquí en Serres, na parroquia de Serres, e algunha posibilidade de que algún pequeno sitio de Louro pudera entrar tamén en esa modificación. E vamos a mandar a Medio Ambiente o noso documento, o noso estudio, con todo tipo de detalles, para que no maior plazo posible nos respondan e nos digan si cumplimos todos os plazos, ou si cumplimos todos os requisitos, e podemos modificar esa línea. Dámoslle paso agora ao noso apartado das breves. Os portos deportivos de Galicia rexistraron un incremento de usuarios en tránsito dun 5% durante o primeiro mes do verán. En total foron preto de 2.000 as embarcacións que amarraron de xeito puntual nalgunha das instalacións náutico-deportivas da nosa comunidade. Trátase na súa maioría de barcos de procedencia estranxeira, sobre todo europeos. Comparando as cifras coas do ano pasado, observase unha crecente tendencia á alza, cun incremento de máis dun 100 de embarcacións. As subas máis destacadas deronse nos portos de Baiona, Combarro ou as novas instalacións de Muros. Nestas últimas rexistraron unha suba de máis de 40 barcos tras o inicio da actividade da actual xestora. A Consellería do Mar destinará máis de 4 millóns de euros ás axudas para a paralización da flota de baixura que faena no Cantábrico noroeste. Segundo a orde que publica o Diario Oficial de Galicia, establecese unha convocatoria específica para a paralización definitiva dos buques afectados polo Plan de Xestión Integral da Pesca de Baixura neste caladoiro. Os interesados en solicitar as axudas cofinanciadas polo Fondo Europeo da Pesca poderán presentar a súa solicitude no prazo dun mes, ben no rexistro da Xunta ou a través da súa páxina web. No apartado de deportes volvemos falarlles de vela, xa que esta fin de semana celebrarase en Vilagarcía o Campeonato de España na categoría Platú. Será o preparatorio para un mundial que se celebra a finais de setembro en Portosín.
Mañá comezarán a chegar os barcos a Vilagarcía, os xoves tocarán as medicións e o venres darase o pistoletazo de saída ao Campeonato de España de Platú 25. Por diante 3 días de competición, un total de 9 mangas, a 3 por día, nos que estarán presentes boa parte dos mellores regatistas a nivel nacional. O premio é suculento, pero de trasfondo está a preparación cara ao Mundial de Portosín a finais de setembro. Lo que sí que está claro es que vamos a tener un Campeonato de España preparatorio para el Mundial que tenemos ahora en Portosín a finales de septiembre, y que el nivel que va a haber aquí, a lo mejor pues en cuanto a número de barcos va a ser no va a ser como otros campeonatos, pero sí que vamos a tener un nivel pues muy alto, puesto que está todo el mundo preparando el Mundial a finales de septiembre. Entre os favoritos o título, a flamante medallista olímpica Tamara Echegoyen, o bribón Movistar de Mar de Antonio, Gonzalo Araujo co Para Comer de Lugo ou o propio Bernardo Paz, regatista do Liceo que acude a cita a bordo do Centro Jacinto López. O Mar de Frades, dos irmáns Paz, tetracampións nacionais e ex-campións do mundo, aparece en todas as quinielas como un dos grandes candidatos ao triunfo final. Por nuestra parte, pues vamos a poner todo el empeño y todo el esfuerzo en volver a reeditar el título de hace dos temporadas y bueno, y también que sirva este campeonato pues de trampolín para preparar el Mundial. Como regatista del Mar de Frades intentaremos conseguir otra vez el Campeonato de España, ¿no? Que se nos quedó ahí el año pasado en Valencia en la última manga. Esperar que sea un evento sin ningún tipo de incidente y que todos los participantes no solo tengan una buena regata, sino que se lo pasen bien en el club. Esta será a segunda vez que Vilagarcía sexa sede dun Campeonato de España de Platú 25. Todo fai indicar que será un éxito, xa que as previsións dan para esta fin de semana unhas excelentes condicións meteorolóxicas para a navegación e o espectáculo. A sexta regata Illas Atlánticas, Red Eléctrica de España, Trofeo Mercedes-Benz, resultou espectacular. O evento organizado polo Náutico de San Vicente, co patrocinio de Automóviles Louzao, contou coa participación de 32 barcos. Na primeira xornada os participantes tomaron a saída dende o porto de Pedras Negras ata Sanxenxo, cun periplo pola illa de Ons, adentrándose a continuación na ría de Pontevedra, onde tiveron que virar en varias balizas. En total foron 18 millas náuticas que os barcos completaron nunhas 3 horas de navegación. O francés Sigen, un estilizado deseño de pica-van de Jean Limenor, foi o primeiro en cruzar a liña de meta, tanto en tempo real como en compensado. Foi o vencedor na súa clase 11 e tamén na absoluta. En clase 11, o Pingüino 1 do Náutico de Canido foi segundo, mentres que a terceira posición foi para o Tango do Náutico Punta Lagoa. Na clase Sálvora gañou o Arousa 10 do Real Club Náutico de Palma, seguido do Rana e do Zara of Arran, mentres que na clase Cies gañou o Acalí. A flota aproveitou a ocasión para facer unha saída controlada nas inmediacións do Náutico de Sanxenxo, coincidindo co paso da Volta a España que deixou imaxes espectaculares. Fue una jornada muy intensa, una jornada con una competencia importante deportiva en las embarcaciones participantes en las distintas divisiones, con algún que otro problema derivado del viento para algunas embarcaciones, pero la verdad es que la jornada fue una maravilla, fue un espectáculo, tanto desde tierra como desde el propio mar. En esta edición, esta sexta edición, hemos conseguido la participación de barcos no solamente ya de nuestra tierra, gallegos, sino participación de barcos ingleses, barcos vascos y sobre todo una flota importante venida específicamente de La Rochelle, nada menos que 9 barcos en competición de bandera francesa, que la verdad es que son un espectáculo y una estampa estupenda. Hemos llegado a un nivel de 32 barcos compitiendo, que es la regata de mayor participación que hay en el eje del Atlántico en este momento en España. O sea que estamos francamente muy contentos y muy satisfechos de haber conseguido este nivel de participación. O domingo púxose o broche de ouro a esta sexta regata Illas Atlánticas para barcos clásicos de época. Só o evento do norte, aínda que non tan forte como o sábado. Os participantes tiveron que realizar 13,4 millas náuticas pola zona da Lanzada, Ons e Pedras Negras. Nesta segunda xornada puídose ver a figuras da vela como Javier de la Gándara a bordo do Tango e Gonzalo Araujo no Rosina. A vitoria en clase 11 foi para o Briel, seguido do Pingüino 1 e do Sigen, que malia ser terceiro levouse a vitoria na súa clase e tamén na xeral.
O Arousa 10 confirmou o seu dominio na clase Sálvora e levouse o título, o igual que fixo o Acalí en Cies. A regata Illas Atlánticas volverá o ano que ven nas mesmas datas do 22 ao 24 de agosto. Pois así, con vela, chegamos ao remate do noso programa desta semana. Xa saben que se queren volver a velo, poden facelo a través da nosa páxina web, canalriasbaixas.tv. Mentres tanto, tamén nos poden facer chegar calquera dúbida ou suxestión a través do noso enderezo electrónico, informar@canalriasbaixas.com. Estaremos de volta o vindeiro xoves, non nos falten.